Imos ca información deportiva. A Federación Galega de Natación despedirá un 2025 para o recordo. A entidade celebra os éxitos deportivos, pero tamén a melloría da súa economía e o apoio das institucións, elementos claves para impulsar a natación en Galicia. Son bons tempos para a natación en Galicia, así o afirmou o presidente da Federación Galega de Natación, Juan Carlos Brión, ao facer balance deste 2025 que está a pouco máis dun día de rematar. Este ano deixou boas sensacións en tres aspectos, no deportivo, no económico e tamén no institucional. E sobre as tres cuestións afondou Brión, que despide cun gran sabor de boca este 2025 que quedará grabado na historia da entidade primeiramente polos logros deportivos. Non podemos ter mellores resultados, acabamos de ter agora en Lugo un campeonato galego que acabamos onte para rematar o ano e, bueno, a verdad que as marcas foron espectaculares, estamos dando un progreso, un salto cualitativo enorme, con decir que se batiron 62 récords gallegos no que levamos de todo o ano do 25, iso quere decir que o nivel da natación galega está subindo. Grandes resultados deportivos que veñen de atrás, de anos de traballo e da sinerxía entre clubs e federación. En Galicia temos un potencial moi grande de nadadores e tamén de adestradores. Temos un potencial moi grande de adestradores. Que nos falta? Pois quizás ao mellor un pouquiño máis de recursos no tema de instalacións deportivas. Temos moitos problemas por acceder a instalacións deportivas. Estámonos encontrando que tiñamos moitas dificultades e agora temos menos dificultades. As instalacións nos están abrindo máis as portas, os clubs están entrenando mellor, e eu creo que vamos por bo camiño. Sin o institucional, que é o que me refiero eu, temos que chegarlle aí e que nos apoyen en ese sentido, non? É a única forma de mellorar. No referente á situación económica, o presidente da Federación sostén que é mellor que a que se atopou cando asumiu o cargo hai 2 anos e un mes. Estamos revisando a deuda que tiñamos e vamos por moi bo camiño para, bueno, pois, en un ano, 2 anos, pois ter a deuda esta liquidada, non? E no plano institucional, que tamén era unha das cousas que nos, non estábamos representados en moitos sitios, a verdade é que temos moi boa acollida por parte de concellos, diputacións, Secretaría Xeral, e un dos obxectivos nosos era tamén ter millores contactos ca Federación Española. De feito, estamos traendo cantidad de campeonatos nacionales aquí a Galicia e, bueno, a relación é moi fluida, de feito tamén estamos dentro, a Federación Galega está dentro dos órganos da Federación Española, e iso tamén temos moita máis poder de decisión e máis poder de facer forza para traer eventos importantes aquí a Galicia. De feito, o vindeiro 2026 celebraránse na comunidade o Campeonato de España por Comunidades Infantil e Júnior, o Campeonato de España de Artística Alevín e Infantil, ademais de dar o salto internacional coa acollida das World Cup de Natación Artística, unha modalidade que está a coller moita forza en Galicia. Estamos en un moi bo nivel e ademais estamos digamos, crecendo moito, e eso notámoslo no número de licencias. Este ano xa temos unha rapaza traballando ca selección española durante todo o ano, unha rapaza que formamos aquí en Pontevedra, nas instalacións do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Daniela Suárez é unha das que creemos, a Federación Española, a entrenadora nacional, cree que tamén vai a ter posibilidades de chegar a un nivel moi alto. Esperemos que, bueno, ao mellor o 28, que son as Olimpiadas, igual todavía non ten a edad suficiente, pero vai a estar xa en ese equipo, está traballando con ese equipo, cas rutinas dese equipo nacional, pois para en un futuro estar arriba dando grandes resultados. Por outro lado está o waterpolo, disciplina que está agora mesmo a un menor nivel, en a que a Federación está enfocada para impulsala. Estamos intentando facer, creando máis tecnificacións deportivas durante os fins de semana, cos nosos adestradores que temos co director técnico de waterpolo, a ver se somos capaces de incrementar o noso nivel.
En waterpolo tamén, é o que vos dicía antes, temos un pequeno problema por tema de instalación. O waterpolo xogas unha pelota, hai que facer o campo nunha piscina, non é nada doado organizar todo eso. Os rapaces entrenan a unhas horas moi tarde, porque claro, a 6 da tarde as piscinas están a tope, entonces claro, os pais entrenaren ás 8, 9 da tarde é complicado, non? Pero bueno, tamén creo que estamos logrando un pouquiño máis de licencias, estamos aumentando o número de licencias. A nivel comarca, Brión agarda que os clubs sigan traballando para converterse en referentes a nivel autonómico. Ribeira baixou un pouquiño o seu nivel, eu espero que pronto recupere ese nivel. Boiro está crecendo moi ben, de feito este fin de semana unha rapaza que na Diusca Picos, que se proclamou campeona galega en tres probas, en 50, 100 e 200 libres, cunhas marcas increíbles, que é unha nadadora junior de primeiro ano, esa está competindo cas absolutas e ademais ca marca que fai está en top 10 a nivel nacional, o sea que están traballando moi ben, está crecendo e son os únicos clubs que hai por aquí pola redonda. E como desexo para o vindeiro 2026, o dirixente da Federación Galega de Natación agarda que se manteña a ilusión e o traballo para seguir medrando en todos os ámbitos. Hai que ter en conta que a federación son os clubs. Se os clubs queren traballar, pois perfecto, nós estaremos detrás deles para apoiar en todo o que podamos, pero eu que lle pediría para este ano 26 sería seguir a línea deste 25, non podemos facer mellor que o 25 porque metemos a 4 nadadores en un europeo, o sea, non é nada doado meter a 4 nadadores galegos en un campeonato de Europa, ou ser unha rapaza tamén que está adestrando en Málaga pero ten licencia con Galicia, dun club galego, que é Paulo Otero, que tamén acadou un subcampeonato do mundo en unha prueba de relevos. O sea, máis é difícil pedir, polo menos igual. Futuro que se presenta con moito traballo e cun obxectivo e soño, que o nadador galego se clasifique para os Xogos Olímpicos do 2028.